Ola, imos seguir de viaxe hoxe a carón do mar. Ese mar que aquí en Galicia está en constante loita coa terra, formando recantos e paisaxes realmente irrepetibles. Ese mar que tamén traenos días grises, como o de hoxe, pero que fai que Galicia sexa unha terra realmente única. Nós imos partir neste percorrido daquelas pedras milagreiras da Vixe da Barca en Muxía para pasado o Cabo Touriñán chegar a Fisterra, que onde os antigos navegantes dicían e aseguraban que remataba a terra. Despois entraremos na ría de Noia, faremos un percorrido pola península do Borbanza, chegando ata as dunas de Corrubedo e imos rematar aquí, neste lugar de Rianxo. Así que, se lles apetece este percorrido, póñanse cómodos que comezamos. A orixe da vila de Muxía relaciónase co mosteiro de Moraime e co santuario da Barca, foco de peregrinación motivada pola lenda sobre a aparición da Virxe ao apóstolo Santiago, coa que se relacionan boa parte das pedras do lugar. A máis coñecida, a pedra de Abalar, sería a barca na que chegou a Virxe, e a dos Cadrís, a vela da embarcación. As propiedades curativas ou adivinatorias que se lles atribuíron a partir destas crenzas iniciais deron lugar á construción dun santuario no que se celebra unha das romarías máis coñecidas da tradición galega. Na Muxía tradicional consérvanse algunhas casas espalladas polo seu núcleo urbano e, por suposto, a tradición mariñeira das súas xentes, que ten un dos seus máximos expoñentes nos secadoiros de Congro. Muxía é hoxe o único peirao de Galicia que mantén este sistema artesanal de conservación do peixe. O mar chega con furia ao Cabo Touriñán. Este saínte é, xunto co Cabo a Neve preto de Fisterra, o máis occidental de Galicia. Impresionan nesta pequena península de 2 km de longo a nudez dos seus penedos graníticos de formas imposibles. Esta é unha das zonas máis perigosas de todo o litoral polos cantís e restingas de pedras que penetran no mar sen mostrar apenas a súa face. O Cabo Fisterra é unha península de 3 km de longo e no seu extremo máis occidental, onde remata a estrada, érguese o faro. Un edificio construído no ano 1853 e elevado 143 metros sobre o nivel do mar. O símbolo por excelencia da esperanza para os mariñeiros que percorren esta costa chea de perigos. A singularidade xeográfica do Cabo Fisterra chamou a atención dos estudosos grecorromanos que o consideraban o anaco máis afastado da terra coñecida e, como tal, converteron-no en mito. A vila ten dúas faces ben diferentes. Unha delas mira ao mar aberto e é como as ondas que azoutan áspera e dura. Na outra beira, dúas calmas enseadas, Sardiñeiro e Langosteira, enmarcan un peirao pintoresco protexido dos ventos. Na nosa viaxe agárdanos Corcubión. Nun paseo polas rúas antigas mestúranse as casas señoriais e brasonadas con outras construcións máis humildes de fermosas galerías e patíns. O seguinte municipio que encontraremos no noso camiñar será o de Cee. Convén dar unha volta polo seu centro histórico que conserva o sabor tradicional nas rúas estreitas, nalgunha pequena praza e nas galerías brancas das vivendas, moitas delas construídas ao estilo modernista de principios de século. Na Punta dos Remedios, en Lira, comeza a extensa praia de Carnota, que chega ata a aldea e as marismas de Caldebarcos. É a máis longa do concello e unha das máis extensas de Galicia. Neste amplo arco duns 5 km de longitude mestúranse diferentes ecosistemas que lle outorgan un extraordinario valor ecolóxico. Pouco a pouco aproximámonos ao remate da Costa da Morte, cunha visita ao municipio de Muros,
considerado de transición entre as rías altas e as rías baixas galegas, polas características da súa paisaxe litoral. A beleza dos 25 km de costa converteu estas terras, eminentemente mariñeiras, nun atractivo enclave turístico que cobra maior pulo cada ano. Ademais desta riqueza natural, un dos principais atractivos para os visitantes que se achegan ata aquí é a monumentalidade e tipismo da capital municipal, que en 1970 foi declarada Conxunto Histórico-Artístico. Ao fondo do esteiro do Tambre, o concello de Outes caracterízase pola mestura das terras de montaña e da paisaxe rural de interior cunha costa densamente poboada. Cóntase que Noia foi fundada por Noé, que arribou a estas terras tras o diluvio. O concello, que recibiu o alcume de Pequena Compostela, ocupa unha pequena chaira litoral que se abre en agradables calas e praias de fina e suave area. É a de Testala máis importante, cos seus case 2 kilómetros de branca area, na que as mariscadoras sementan e recollen o berberecho que tanta sona lle deu a esta bisbarra. Seguindo a estrada comarcal 550, a poucos kilómetros de Noia, sitúase Portosín, pertencente ao municipio de Porto do Son. O Castro de Baroña é un dos xacementos arqueolóxicos máis interesantes de Galicia, tanto polo seu valor histórico como polo lugar no que se encontra. Descuberto en 1933 e declarado Patrimonio Artístico Nacional. Un dos areais máis visitados é a Praia das Furnas, cos arcos e labirintos creados polas curiosas formacións rochosas que lle dan nome. As dunas de Corrubedo centrarán a nosa atención á entrada de Santa Uxía de Ribeira e no comezo das Rías Baixas galegas. Declarada Parque Nacional desde o ano 1992, trátase dun complexo con lagoas e marismas que, debido á acción do vento, foron pechando o que antes era unha baía. É tradicional en Ribeira o porto de Aguiño, que ten unha importante flota e unha activa lonxa. Desde o miradoiro do Monte da Curota pode verse a ría de Arousa e a deshabitada illa de Sálvora. De marcado contraste entre a montaña e a costa é o concello de Boiro. A praia con máis zona do municipio é a de Barraña, pero tamén a de Carragueiros goza de gran prestixio gracias, en boa parte, ao espazo dunar e a zona húmida que posúe. Un dos seus enclaves a salientar é o de Cabo de Cruz pola importancia do seu porto e a tradición mariñeira que atesoura na súa dilatada historia. O remate da Serra do Barbanza sitúase Rianxo, no que ben paga a pena dar un paseo polo núcleo antigo, polo pequeno porto e pola praia das Cunchas ou a de Tanxil, que conserva unha estética propia dos primeiros anos do século XX. Pero tamén Rianxo quere manter a lembranza dos persoeiros ilustres que levaron o nome da vila alén dos mares. Manuel Antonio, Castelao ou Rafael Dieste seguen vivos na historia deste pobo mariñeiro. Berce da famosa Rianxeira, aquí erixiuse a capela da Nosa Señora de Guadalupe, a Moreniña, como popularmente se coñece a esta imaxe que protagoniza as festas maiores de Rianxo. E así chegamos a Rianxo, unha vila onde aínda se sinte, especialmente nesta rúa de abaixo, aquel espírito de Galicia
e galeguidade de homes como Castelao, Rafael Dieste ou Manuel Antonio, que naceron ou viviron nesta mesma rúa de abaixo. E tamén en Rianxo pois imos facer a nosa parada obrigada para xantar. E imos facelo neste mesón restaurante O Portiño, que é un establecemento rexentado por xente nova, pero que souberon aprender moi ben todas as ensinanzas que lles transmitían os seus avós e os seus pais no que a cociña se refire. Imos ver que nos conta do que temos que xantar cando vimos a Rianxo o seu encargado, Noel Montero. Que tal, Noel? Como estamos? Home, Xosé Manuel, que te parece o Rianxo hoxe? Home, moi ben. A Rianxo sempre paga a pena vir, ó. Si, é verdade que sí. Pasear polas rúas, por esta rúa de abaixo, ir tamén aquí ao Peirao, bueno, ten moitas cousas que é Rianxo. Mira, dixeronnos que aquí era un sitio donde nos podías falar ti precisamente do que podemos comer cando vimos a Rianxo. Sí, por suposto, sempre podes atopar unha amplia gama de mariscos, peixes da ría, sardiñas, bueno, hoxe son sardiñas normalmente, temos unha sopa de Rianxo moi boas. Son entre sardiñas, xo. Son entre, efectivamente. E, por certo, como están feitas? Efectivamente, están feitas con fariña de milla. O sea, están rebozadas con fariña de millo e fritas en aceite de oliva, por si dalle un toque crujiente e moi sabroso. Tamén se poden facer guisadas. Efectivamente. Porque eu tamén estou aquí alguna vez guisada. Incluso se lle quitas a espiña, podemos facer en escabeche, que tamén é unha especie de casa tamén en escabeche. Están realmente moi boas. Bueno, depois pasamos aos mexillóns, que coñece todo o mundo. Son como a da casa. Estos non son moi grandes, pero bueno, podía ser máis grandes. Non, a verdade é que non. Deben ser bastante vianda. Eu creo que son daqui, contra Rianxo, das batías de Rianxo, porque se os vas buscar tanto como a Punta de Guiño como a Ribeira son boas pezas. Pero de todas formas de sabor non está tan mal, son da boca de río. Despois os probaremos. E as nécoras? As nécoras nada. As nécoras como sempre, claro, con calquera sitio, aquí non hai ningún secreto. Non é un secreto, agora empeza neste mes o voo de vara. Podemos atopar as nécoras, zamburiñas, e son propias da ría, non son traídas nin de Francia nin de outros países tropicales, diríamos. Bueno, mira, vexo aquí ameixas, que son a mariñeira. Sí, son ameixas feitas a mariñeira, tamén son da ría, son de cerca do Cabo de Cruz, son preparadas, como salsa mariñeira que leva. Aquí non as preparades a plancha tamén. Se a pide o cliente, por suposto, non? Sí, tiene que ser un pouco máis grande. Tiene grande. que ser outro tipo de ameixa. Se babosa tamén, pero un poquinho máis grande que este detalle. Bueno, e o peixe, xa vexo que o lenguado tamén é de aquí, e a carne tamén de aquí, evidentemente, non? Efectivamente, a carne tenreira, nada, vai guisada con patacas e posta ao forno tamén. Si, aquí facedes cociña tradicional, non? Efectivamente. Esa cociña que realmente se fixo toda a vida e que vos enseñaron de pais a fillos. Bótase de menos un pouco a cociña tradicional que facía a avoa. Temos aí unha señora que nos axuda, que nos guía. Que vai dando como... Efectivamente, como nos guía, como facer as cousas, ao forno, que é moi importante darlle temperatura, e sabelas cocer. E tamén, facer a terneira, que tamén ten que ser o seu punto ideal. A xente de verdade gustalle moito a terneira, as propias xovas, claro está. Cando veñen os turistas, os visitantes, como chegou eu agora a Rianxo, non coñecen Rianxo, que é o que suelen pedir? Marisco. Porque sempre ven a xente pensando no marisco, non sei. O primeiro que pensan é marisco. Despois nos ofertamos, e claro está, o marisco que temos, tanto nécoras como navallas, como ameixas, e as xovas. Eu sempre intento dar a coñecer as xovas á xente. Hai que manter a tradición. Efectivamente. Tanto a xente que ven de Galicia, como tamén fora tanto de Madrid como Barcelona, que temos algún cliente. Sempre debo a coñecer a xente nova o que é a xova, porque realmente é moi boa. Bueno, e todo isto, Xiro, porque a ti coñecente por Xiro aquí. Sí, efectivamente. Por certo, eres Noel Montero, pero se che coñece por Xiro. O viño, viños galegos, evidentemente, tanto mencía como branco. Pero branco teño entendido que é un branco moi especial incluso para vos, non? Sí, a verdade que sí. Está embotellado en Ribadavia, na zona do Ribeiro. É un viño treixadura, moi bo. E aparte, está embotellado para nós. A bodega fai as súas propias etiquetas co noso nome e nos vendémolo como propio. É un extra que lle damos á clientela. Tedes a exclusividade, non? Para toda a provincia. Para toda a provincia da Coruña.
A verdade que estamos orgullosos deste viño porque a xente sempre comenta que está moi bo, que ven moitísima xente a probalo de toda a provincia, de feito. Mira, xa unha última pregunta. O peixe e o marisco son todos de aquí de Rianxo, non? Sí, ímolos mercar cada mañá. Porque aquí sale a xente a faenar todos os días. Sí. Van de noite, sempre, tanto as artes ou ao voo de vara, e depois pola mañá podemos atopar todos estes peixes ou as ameixas ou nécores na Plaza do Pou, que está aquí cerquiña. Xiro, se che parece, imos comezar a xantar. Que comezamos? Coas ameixas? Coas ameixas, sí. Mellor coas ameixas. Sí, porque tens que tomar quentiñas que... Bueno, pois mira, mentres ti vas me servindo, eu vou despedindo o programa. Perfecto. Si vas servindo as ameixas. Bueno, pois aquí chegamos ao remate deste tempo de televisión, deste de viaxe que fixemos dende Muxía ata aquí, ata este lugar de Rianxo. Saben que poden escribirnos a ese enderezo electrónico de viaxe@crtvg.es ou ben tamén a dirección de servicio postal de correos levando San Marcos Santiago de Compostela. Vais nada, gracias por acompañarnos e ata outro día. Bueno, pois entón que empezamos coas ameixas. Ti vas comer pouco, non? Non vou comer nada. Ti non vas comer nada. Cos nervios servidos.